costa cantábrica galega é a porta de entrada dun dos emblemas da nosa gastronomía. Desde o porto de Burela, un dos máis importantes de Galicia, a frota de altura parte durante todo o ano en busca da pescada de maior calidade, polas súas características, pero sobre todo polo traballo artesanal dos mariñeiros. Prácticamente a totalidade é merluza de pincho, capturada con arte de palangre, unha a unha, e a prioridade, dicir, o máis importante é tratar de manter a calidade do produto. Cando anoitece, en Burela comeza o día para os mariñeiros e o persoal do porto, que cada madrugada descarga aquí miles de kilos de pescada. O peixe sempre está a 0 grados, con hielo, non é congelado, é fresco. O peixe ven impecable, porque non é igual que cando pillas todo xunto, que se rozan uns contra outros, e deterioranse. Estes peixes veñen a presentación inmaculada, parece como cando sale o peixe do mar, que o pillas camao, sale igual. Este xa é un exemplar dos bos, dos adultos, pesa 6 kg con 2, ainda trae o anzuelo na boca. Prácticamente, vele, ainda ten un anzuelo, como cando foi pescado, ven así, unha a unha, por eso está, mira, dura, tersa, traemos viscerada totalmente, lavada, unha por unha, o brillo, toda a escama, e o peixe está impecable. Traena desde o Gran Sol, o oeste das Illas Británicas no Atlántico Norte, un dos caladoiros de pescada máis importantes do mundo, onde o tempo nunca lle pon fácil os mariñeiros. O Gran Sol é moi duro, é durísimo. Hai que estar, e encima o barco nunca está quieto. Aquí, aparte de traballar, hai que estar aguantándose para poder estar de pé, que se ainda é o máis difícil. Merluza mellor que é a nosa zona do noroeste do Cantábrico Norte, do Atlántico Norte, logo que pescamos nosotros de Gran Sol e de Escocia. Esa merluza que hai de aí debaixo que vende aí debaixo de Marruecos e de por aí adiante, eso nada, eso é merluza negra, eso é merluza blanca como isto, porque é mellor que hai. Iso é descarado, é mellor que hai. Son as 5:30 da mañá, prácticamente quedarán uns 20 minutos para terminar a descarga, e depois tomarán nota do peixe que temos na lonja e empezará a subasta ás 6:30 da mañá. Os primeiros compradores chegan para analizar os 14.000 kilos de peixe repartidos pola lonxa, moitos deles para vendelo fora de Galicia. Todos os produtos gallegos, tú vas a cualquier sitio, lo mismo marisco, merluza. Sí, la fama la tiene y yo creo que es merecida. A pesar de ser una explotación grande y de trabajar con grandes cantidades, trabaja muy artesanal, vienen con pocos días de pesca. Coa axuda da tecnoloxía, pero a poxa segue a facerse o xeito tradicional, cantada. 18, 50, 40, 30, 20, 18, 17, 90, 80, 70, 50, 17, 16, 90. 17, 50, 40, 30, 20, 17, 16, 90, 80, 70, 50, 16, 15, 90. Ayer valeu a 5,30 €, 5,20 €, xa é un precio, para nós, ao que estamos acostumbrados, é un precio bastante bo. Son muchos os compradores que hai, claro. Cuanto menos hai, máis tienen que pelear por ellos. Cuanto máis tienen que pelear, máis vale. Es difícil de decir, pero la verdad es que la calidad lo merece. El pescar es satisfacción, pero el vender es doble satisfacción. Mira, no porto de Burela no ano 2012 comercializáronse 6.300 toneladas de merluza. Genera un volumen de negocio de aproximadamente 30 millóns de euros. É o peixe que máis consumido en España, aparte, lógicamente, da versatilidade á hora de cociñalo. E aínda que a pescada galega non necesita moitos complementos para sacarlle todo o partido, os que máis saben desto recomendan experimentar. Pois hoxe preparamos unha merluza en salsa de nécora. Rodas a merluza, cortas en rodaxas, vamos, salas e fariñase. A vez prepárase a salsa, cebola, allo, pimento vermello, a cenoura e deixase pochar. Cocemos as nécoras, separámolas da carne e trituramos todo xunto. Engadimos as ameixas e despois adornámola con pimento vermello. É un produto sano, non engorda, de o mellor.